Vale, ben, boas tardes, comezamos a terceira sesión de comunicacións. Teño o prazer de presentarvos a Javier Pérez Guerra, que é profesor de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, onde coordina o grupo de investigación Variación Lingüística e Categorización Textual, o cal reúne investigadoras e investigadores interesados no estudo da variación lingüística en acronía e dietopía, principalmente do inglés. Na actualidade dirixe o novo Instituto Lingua, nesa institución, na Universidade de Vigo, e na súa investigación, Javier prestou atención á orde de constituintes na cláusula e no sintagma en inglés, a estruturas cunha sintaxe non ortodoxa e a factores que favorecen determinadas solucións lingüísticas, sempre partindo de datos e empregando ferramentas empíricas e metodoloxías estatísticas. Pero hoxe está aquí, sobre todo en calidade de director do Instituto Lingua, porque nos vai falar precisamente dos proxectos e recursos dese instituto. Así que, cando queiras... Pois moitas gracias. Está encendido, verdade? Sí. A ver, normalmente cando alguén se senta aquí é porque vai presentar algo que fixo, non é o caso, ou porque sabe do que vai falar, e tampouco é o caso. Así que non me fagades moitas preguntas porque pouco máis podo facer que transmitir esas preguntas ás persoas que realmente saben. Vale. Ben, moitas gracias pola presentación. O primeiro, estou aquí en calidade de director comisario, que chaman, non? O objetivo é lanzar un instituto de investigación nunha universidade que non é humanística, como é a Universidade de Vigo. Entón, dende hai uns meses contamos con este centro, vale? Creouse hai uns poucos meses, reúne persoal investigador das linguas que se imparten na miña universidade, como vedes, galego, español, inglés, francés, alemán, portugués, lingua de signos e algunhas literaturas, traducción e interpretación, que sí que é unha área, uns estudios que nada máis que se atopan formalmente na Universidade de Vigo como Universidade Pública de Galicia, lingüística e algún persoal de áreas de comunicación e de socioloxía. Para que vos fagades unha idea do tamaño, 74 investigadores e investigadoras vinculados, 6 non permanentes e 15 en formación. A ver que saí de aí. Vale. Estas son as liñas de investigación do Instituto, porque xa digo, un dos obxectivos desta presentación é que saibades que existe isto. Vale. Son liñas que, como vedes, cobren todo a ecoloxía, non? Da investigación en linguas e lingüísticas, e o que vos vou presentar hoxe son proxectos, feitos que se están facendo ou que se van facer en liñas como a lingüística interna e a variación, traducción, accesibilidade e humanidades digitais. O Instituto ten unha sede física e unha sede virtual que lanzamos onte, vale? Así que aí podedes, perdón, atopar información sobre todas as nosas liñas e proxectos. Ben, vou agrupar esta presentación en 4 bloques. O primeiro é bases de datos lingüísticas, o segundo é, creo recordar, corpus, o terceiro é plataformas de busca e o cuarto é software. Como digo, o meu grau de implicación co que vou contar agora é mínimo ou nulo en moitos casos. Bases de datos, un produto estrela sobre todo de compañeiros, compañeiras das áreas de lingua española e de lingüística é a DESE, que pode ser que sexa coñecido por moitos de vos, vale? A DESE, eles definen a DESE como base de datos, pero como non hai ninguén aquí de a DESE, vou criticar esa categorización, porque eu creo que está a cabalo a camiño entre unha base de datos e un corpus, e ides ver por qué. Como base de datos, aí tedes a página web, sí, vale, ofrece información sobre verbos en español, sobre as construcións sintácticas e semánticas asociadas aos verbos en español, as alternancias de diátese nestes casos, pero ofrece frecuencias tamén, frecuencias de aparición. O cal digamos que esta é a dimensión máis corpus-like, digamos. Para que vexades isto gráficamente, teño aquí unhas capturas que supoño que non podedes ver demasiado. Busquei dar, simplemente, vale, na interfaz de busca, dar. E aparecen varios dares. Collín dar un. A diferencia entre dar un, dar dous, dar tres é unha diferencia semántica. E o dar un, eu tampouco o vexo desde aquí, pon arriba de todo hacer, tener, proporcionar e ofrecer. Vale. Dentro do dar un, busco un esquema sintáctico determinado que tampouco podo ler desde aquí, pero que basicamente, como vedes, ten un suxeito, un obxecto directo e ten un oblicuo introducido pola preposición por. Vale.
E o que me ofrece, pois eso, a aparición real deste esquema sintáctico barra semántico, pois no corpus. Vale, aí temos exemplos como o último, por exemplo, que dar muchos bonos por la peseta. Vale, simplemente para que vos fagades unha idea do que ofrece ADS. Hai un póster sobre este proxecto arriba e aí teredes máis información. Vou falar agora de bases de datos non sobre o español, sino que sobre a lingua inglesa. E aquí teño que falar dunha compañeira de grupo, departamento, instituto, que é Nuria Yáñez Bouza. E ides ver varios produtos feitos por ela. Vale. Esta, como podes ver aí, é unha base de datos de gramáticas do inglés do século XVIII. Vale. Por que século XVIII? Por que gramáticas e por que inglés? Porque esta investigadora está moi interesada en facer estudios de prescritivismo e estandarización da lingua inglesa. Ese é un período crucial, vale, dentro da lingua inglesa. Entón, o que fixeron foi compilar unha base de datos pois de gramáticas e de gramáticos, gramáticas, persoas, vale, responsables desas gramáticas. Isto está feito en colaboración cun instituto da Universidade de Las Palmas de Gran Canaria e o que nos ofrece é, como vedes, unha plataforma de busca. Non se distingue moito, pero podes buscar por período desas gramáticas, subperíodo dentro do século XVIII, aparecen aí as gramáticas disponibles, un traballo impresionante o que está detrás deste produto, e se selecciono unha gramática, ademais de dar metadatos sobre o gramático ou gramática responsable da gramática, vale, o que me vai ofrecer é moita información sobre cuestións realmente lingüísticas que están detrás desta gramática, como podes ver aí. Non se distingue moito pola cor, que é un azul moi clariño. Isto está en liña, aberto á comunidade científica, simplemente xogar coa plataforma. A mesma Nuria, e hai un póster asociado con isto, vale? Para topar máis información. A mesma Nuria fixo outra base de datos, tamén do inglés, tamén do século XVIII, pero non de gramáticas, de fonoloxía, vale? Neste caso, en colaboración co Instituto de Humanidades Digitais da Universidade de Sheffield, Reino Unido. Tedes aí tamén o acceso aberto á comunidade científica e aquí o que ofrece unha base de máis de 21.000 palabras con información fonolóxica. E diredes, vale, que sentido ten eso? O sentido é que está tomado de dicionarios. Entón podemos ver, son dicionarios de pronuncia, non dicionarios léxicos. Dicionarios de pronuncia, co cal podemos ir vendo a evolución e as distintas opcións de pronuncia recomendada deses vocablos nas distintas obras consultadas. Mesmo período, século XVIII, pola razón que comentei antes. A interfaz de busca, atípica, moi semellante. Aquí tedes a página web de Sheffield, onde podes ver todas as gramáticas que respaldan este proxecto, e eu aí podo buscar pois directamente pola gramática, o que me ofrece un buscador por categoría léxica, subcategoría léxica, está perfectamente documentada na página web, e a IPA, a pronuncia dese vocablo, para facer estudio diacrónico e de estandarización e de armonización ortográfica e de pronuncia dentro desa época. E hai un póster relacionado con iso, e aí podedes coller o QR e preguntarlle a Nuria, que eu non sei máis do que estou dicindo. Vale. Este era o apartado de bases de datos lingüísticas. Corpus, aquí podo dicir algo máis. Vale. Comezarei falando, non sei se está Maruxa, non, vale. Está a punto de chegar, unha compañera que ten moito que ver con este produto. Un corpus de lingua de signos do español. Maruxa Cabeza, Carmen Cabeza e José María García Miguel, que pode que o coñezades, Chema García Miguel, de Lingüística, son os responsables deste proxecto, no que levan moitos anos traballando e conseguiron financiamento de varios proxectos da Axencia Estatal, que é signos. Vale. É un corpus de lingua de signos do español. No momento que busquei información, tiñan 30 grabacións en vídeo de signantes, e diredes que pouco. Non vos podedes imaginar o traballo que supón transcribir esas grabacións signadas, porque inclúen as glosas, e as glosas neste caso non son glosas lingüísticas, non son glosas léxicas, son glosas das mans. E inclúen versión en español e versión en inglés. Tamén, para que vos fagades unha idea,
unha serie de capturas, serán as seguintes. Eu podo buscar por exemplo, xénero, podo buscar por xénero textual, vale? Neste caso, unha entrevista é o que puxen aí, nesa busca. Podes buscar por sexo da persoa asignante, neste caso puxen muller. Podes buscar incluso por rango de idade, para facer un estudio longitudinal de glosa asignada. Neste caso puxen, pois, hai unha idade entre 35 e 54, e sai, pois, eso, un vídeo, vale? Atopa un vídeo do xénero entrevista, como vos comentei, do ano 2015. Entón, accedes directamente ao vídeo. O interesante é que temos, pois, na parte da dereita, a glosa, que decir, a transcripción da realización audiovisual signada. Isto está perfectamente asociado, co cal poderíamos ir por glosa directa, de glosa a vídeo e de vídeo a glosa. Vale, decir, aí está asociado con iso. E a versión en español estándar, non lingua de signos, senón que español oral, verbal e inglés. Vale. Ademais diso, para os máis interesados, as máis interesadas en cuestións de gramática, podes facer buscas dentro da glosa e dentro da versión en español verbal e dentro da versión en inglés por forma léxica. Neste caso, como podes ver aí, busquei hola, simplemente. Entón, lévanos directamente pois, ao vídeo do acto designado de hola, asociado de novo coa glosa e asociado coa versión en español verbal e en inglés. Vale. Xa digo, unha das corresponsables do proxecto vai estar aquí dentro dos minutos. Entón, na versión, no póster, que hai un póster asociado con isto, podes facerlle preguntas. Este mesmo equipo, sobre todo un deles, vou mover o rato para que non... non sei por que quedou isto aí. Pode ser que se xa... Vale. Son responsables... sí, perfecto. Son responsables dun tree bank, non é o foro para explicar o que é, de lingua asignada tamén do español, segundo a gramática de dependencias. Tampouco é o foro para explicarlo. Vale. Isto todo é transparente para vos. O que teñen é un conxunto de 500 oracións analizadas mediante dependency grammar, vale? Tamén para que o vexades, xa digo, non vou dedicar tempo a isto porque xa sabedes o que é. Temos arriba a versión parseada e abaixo a representación gráfica mediante dependencias. O interesante é que na liña, non sei se xa podes ver, a segunda liña, que é a 507, sí, tedes o texto, a transcripción do texto, que é o texto asociado co acto designado, e a glosa signada, na liña seguinte, que é na 508. A versión en español, a versión en inglés, e como vedes, a representación gráfica de dependencias está baseada na glosa do acto signado. Vale, non me preguntedes o que significa cada cousa, cada etiqueta, porque non o sei, pero simplemente quedade coa idea. Vale, son 500 oracións analizadas deste xeito, obviamente, dun xeito manual. Vale. De novo, hai un póster asociado con isto, e Maruxa estará por aquí para preguntar. E agora falo de inglés, que digamos que é o meu territorio máis coñecido. Son corpus sobre a lingua inglesa e sobre variedades da lingua inglesa. E aquí tócame tamén falar nunha compañeira de grupo, departamento e instituto, que é Elena Seoane. Elena Seoane leva moitos anos traballando na situación lingüística de Xibraltar. Unha situación lingüística interesante, dende o punto de vista dun que está en filoloxía inglesa, por esa dualidade de código lingüístico inglés-español, cada vez menos español e cada vez máis inglés. Un dos produtos estrela do equipo liderado por Elena é un componente da familia de corpus AIS, o International Corpus of English. Para os que non sodes de inglés, o AIS é unha colección de un montón de variedades, non sei cantas variedades pode haber do AIS, pero 20 perfectamente, non? Variedades do AIS, de distintas variedades do inglés, incluindo incluso inglés británico e inglés americano. Vale. Son corpus moi, moi pequenos, 1 millón de palabras, nada máis. E teñen uns criterios de compilación, de creación moi rígidos. Vale. Unha parte oral, unha parte escrita, unha categorización en registros textuais moi, moi concreta. Elena responsabilizouse da creación do componente xibraltareño do AIS. Estes son corpus de inglés.
non da situación lingüística real de Gibraltar, sino que do inglés de Gibraltar. Vale, aquí non hai español. Explícome, non? Aquí non hai español. A versión escrita, o componente escrito está rematado. Se entrades nesa página web podes pedir acceso a él. Estes corpus non teñen acceso aberto, non son consciente de ninguna variedade do AIS que teña unha plataforma de busca directamente proporcionada polos responsables da compilación do corpus. Este sí que vai ter esa plataforma de busca. Vale? Son corpus que accedes á anotación. Moitas veces non están nin anotados. Simplemente tedes o texto cru. Aquí vai a ver. Vale? Están traballando agora mesmo na parte oral. Precisamente por iso non vos podo dar ningún pantallazo chulo, vale? Simplemente eso, o que son os xéneros, os rexistros textuais e pouco máis. E hai un póster asociado con eso. Elena está facendo 2 produtos máis. Neste momento, Elena e o seu equipo, moito máis pequenos, están en construcción. Un é un corpus de inglés gibraltareño falado, pero moi actual, vale? Está baseado nun podcast, parece ser que moi popular en Gibraltar, que este que tedes aí, Street Talk. Están facendo a transcripción, a anotación, vai ter a anotación de part of speech, haberá unha plataforma tipo CQP Web ou semellante para facer buscas nese corpus. Outro produto moi semellante a este, hai un póster asociado tamén a este, é un produto moi semellante é o GPress, que é inglés gibraltareño escrito en prensa, vale? E aquí utilizan as versións web de 2 periódicos, o Panorama e o Gibraltar Chronicle. Isto é moi recente porque están cubrindo o período, como vedes aí, do 14 ao 24, vale? E haberá unha plataforma tamén tipo CQP Web para buscar, para facer buscas. E hai un póster asociado a isto. Outro corpus do que non vou falar, e vos vou dicir por qué, é Archer, vale? Un corpus que para os que facemos inglés é un referente, sobre todo para os que facemos ou fixemos investigación diacrónica sobre inglés. E non vou falar dese corpus simplemente porque hai un grupo da USC que forma parte deste consorcio Archer. Por que meto isto na presentación? Porque a coordinadora do proxecto é Nuria Yáñez, da que falei antes, vale? Pero aquí vai haber un póster, creo, non? Dun grupo da USC, e aí teredes toda a información. Ben, remato con este último corpus, que estaría tamén liderado por Nuria, en este caso cun equipo da Universidade de Liverpool, Reino Unido, que é o APU. Un corpus interesante, original, dende o meu punto de vista. É un corpus de textos producidos por estudantes de primaria e secundaria británicos dos niveis 6 e 11 do sistema educativo británico. Estamos falando de primaria, principios de secundaria, vale? Con anotación gramatical, anotación semántica, utilizando o analizador semántico de Lancaster ou Uckrell. Diredes, que sentido ten facer isto? Está feito nunha época moi determinada que é 1979-1988, a época de Thatcher, na que hubo unha revolución do paradigma ou das normas de estilo do inglés académico exixible ao alumnado de primaria e secundaria. Entón, dende un punto de vista diacrónico, o estudo da lingua inglesa escolar nese período é moi interesante. Ou eso é, polo menos, o que me di Nuria. Vale. E isto está en acceso aberto, hai unha plataforma de busca, podes buscar por metadatos culturais e sociolingüísticos dos estudantes, dos productores dos textos, e tamén a parte gramatical, e a parte, aquí tedes un exemplo de tagging gramatical de POS, e aquí tedes un exemplo de tagging semántico. Está disponible a comunidade científica e podedes xogar con el. Vale. Non, pensei que este era o último corpus, hai un máis. E aquí sí que teño algo que ver. É un corpus de inglés como segunda lingua, producida por estudantes universitarios da Universidade de Vigo, que non son nativos en inglés. Vale? Corpus oral, 100.000 palabras, en cuestión de 2 meses estará accesible tanto os audios como a transcripción. Eu coordinei esta compilación, estivo directamente realizado por unha doctoranda miña, tristemente falecida hai uns anos. Espero que estea disponible para a comunidade científica en breve.
vou saltarme isto. Plataformas de busca, porque teño 3 minutos. Das primeiras vou falar pouco porque son coñecidas aquí porque precisamente están no ILGA. Vale, están en servidores do ILGA. Son produtos desenvolvidos en Vigo polo grupo TAL, por un grupo anterior chamado Seminario de Lingüística Informática, liderado por Xavier Gómez Guinovar. O primeiro son recursos de dicionarios, corpus en galego, corpus paralelos de traducción, con busca gramatical, con opcións de busca gramatical. E o segundo é un banco de datos de neoloxismos no galego, podendo facer filtraxe corrixídeme se non é así, por categoría gramatical, e o que parece moi interesante é pola tipoloxía do neoloxismo en sí. Vale? Eso todo está disponible aquí no ILGA. E a última plataforma, creo, da que vou falar é esta, que tamén un pouco original, desenvolvida por unha compañera da área de traducción e interpretación, Elena Sánchez Trigo e o seu equipo, que é un portal de recursos lingüísticos do ámbito biomédico sobre enfermidades raras. Isto está respaldado por corpus, que en total, tedes aí a listaxe dos corpus, comprenden máis de 8 millóns de palabras en inglés, francés e español. O obxectivo non é gramatical. O obxectivo deste repositorio non é gramatical, sino que é moito máis léxico. Pensade que é un produto desenvolvido por colegas de traducción e de interpretación, co cal non hai anotación gramatical de ningún tipo. A interfaz de busca permite buscar xénero textual, estamos falando de xéneros médicos, biomédicos, subxéneros, hai unha clasificación de xéneros, e pode buscar a palabra en sí e o seu equivalente en inglés, español, francés, dependendo da lingua de busca, tedes as outras posibilidades. Aquí, para que vos hagas unha idea, pues simplemente metí en inglés illness, esta é a concordancia que me ofrece. É interesante polo xénero en sí, polo ámbito acotado e por ese banco léxico que está detrás disto de 8 millóns de palabras. Vale. E remato con software. Vale, un minuto. Un produto que están desenvolvendo agora mesmo tamén nun grupo de investigación de traducción e interpretación liderado por Pablo Romero e o NerdBuddy. E hai un póster asociado con isto. Que é isto? Este é un software de, e leo, análise automática, semiautomática e asistida de subtítulos intralingüísticos en directo con inteligencia artificial. E subtitulado intralingüístico en directo quere dicir subtítulos na mesma lingua na que temos o audio. Vale, para que vos imaginades. Peza audiovisual en Netflix, en inglés, e vemos o subtitulado en tempo real en inglés. Vale, esa idea. Que non coincide coa transcripción literal desa mesma peza audiovisual. Vale? Sempre ten unha adaptación a un subtitulado por razóns comunicativas e de eficiencia. Este produto está baseado nun modelo de avaliación da calidade dos subtítulos desenvolvido tamén por Pablo Romero, que parece ser tivo moitísimo éxito e que está utilizado, por exemplo, por Radio Televisión Española, pola BBC e por Nacións Unidas, que avalían con métricas moi empíricas a calidade do subtitulado para facer comparación entre sistemas. O que fixeron aquí foi aplicar IA, tanto IA comercial, modelos comerciais como non comerciais, vamos a ver agora. Está sendo agora mesmo testada a versión beta por Netflix, polo Parlamento Europeo, por algunha cadea tamén de televisión. E, como vedes, se utilizan modelos abertos e modelos comerciais. Están, neste momento, decidindo cal é o mellor modelo para incluir no seu software. Pasáronme un pantallazo, e no póster asociado tedes un enlace a un vídeo da demo para que vexades como funciona isto. Non sei se o podedes ler, pero aquí temos na columna da esquerda a transcripción literal da peza audiovisual, palabra por palabra, é dicir, exactamente o que están dicindo os actores nesta película ou que sexa. Vale. E na dereita temos o subtitulado. Fixadvos que o que queremos facer é non crear o subtitulado, queremos avaliar a súa calidade. Entón, compara os dous corpus, digamos, vale? E no medio temos a avaliación lingüística que faría o sistema pre-IA e a avaliación lingüística que faría o sistema IA, representados por estes dous iconos que tedes aquí. Este sería o nerd clásico, este sería o robot sería o IA.
Incluso ofrece a posibilidade para o subtitulador ou a subtituladora, ofrece a posibilidade de modificar en tempo real o subtitulado, con pequenas ferramentas de movimento de pezas léxicas, eliminacións, mover algún elemento dentro da cadea lingüística, pero iso non é importante. O importante é isto, que son os índices de avaliación da calidade, vale? Eso interese de empresas como Netflix ou, bueno, este tipo de compañías, vale? Hai un póster asociado con isto. Pablo non puido vir aquí porque está ahora mesmo noutra conferencia, pero estaría encantado a través do QR de ofrecer máis información sobre este produto. E nada máis. Moitísimas gracias. Moitísimas grazas, Javier, por este panorama dos proxectos e recursos do Instituto Lingua. Seguro que hai algunha pregunta, ainda que ao principio Javier dixo, aí está. Xa, Teresa, cando queres. Bueno, muchísimas gracias, Javier. Esto ya para empezar. Es una pregunta sobre esto último que acabas de señalar, sobre el sistema este desarrollado por Pablo Romero. Después de tu explicación entendí lo que era el subtitulado intralingüístico, pero mi pregunta es muy frecuente la utilización de subtitulado intralingüístico? Sí. Sí. Muchísimo. Pero, ¿y cuándo? Yo no... ¿En las televisiones, sí? Sí. Piensa, por ejemplo, para espectadores no nativos, por ejemplo. Es decir, que utilizan el subtitulado como apoyo lingüístico a lo que están escuchando en otro idioma, por ejemplo. Vale, para problemas para población con deficiencia auditiva. Este subtitulado, corregidme las personas de traducción, no está especialmente dirigido a esa población, ¿verdad? No. Hay un subtitulado especial para población con deficiencias. Exactamente. Pero este, por ejemplo, como apoyo lingüístico es una solución muy habitual. Es decir, imagínate que ves una película, una serie en un idioma que no conoces y lo quieres ver en versión original. Este es el subtitulado automático que utilizaría Netflix, por ejemplo. Y la idea es evaluar si el sistema automático que lo produjo funciona bien o no. Okay. Esa es y no sé mucho más. ¿No? Menos mal. Lo del cerdo que mira por la ventana. El cerdo que mira por la ventana, creo que nos habremos reparado todos en el ejemplo, ¿no? No. ¿Qué era en ADS? ¿En ADS? ¿En ADS? Era de Chema. No. Eso te pregunto. Vale. Sí. Sí. Muchas gracias, Javier. Queríache preguntar, creo que xa mencionaches, a maior parte destos recursos están en acceso libre. Sí. Creo que dixeches que sí. Vos atopachedes moitos problemas agora con todo isto do tema dos problemas éticos e legais, ás veces o material do corpus, sobre todo cando interveñen distintos participantes, bueno, pois ás veces hai problemas de si ese material pertenece ao grupo de investigación ou pertence, non sei, si miraches ese tipo ou tuveches algún tipo de problemas con... Xa digo, vou falar de proxectos que non son propios, vale? As plataformas de busca de ADS, as plataformas de busca, por exemplo, do inglés, de Nuria, vale? Son previas á existencia de un protocolo ético, por exemplo, na Universidade de Vigo. Nos agora que queremos publicar o corpus que vos comentei de estudiantes universitarios, que é un corpus antigo, pero que queremos publicar agora, é terrible pasar polo comité ético. Terrible. Supoño que era o que queres decir, non? Sí. Terrible. Ya está. Realmente temos parada a plataforma por eso. Claro. Porque aparte é moi complejo. No seu momento non pedimos os permisos que nos piden agora. É moi difícil contactar coa xente, claro. Este é un corpus que se compilou hai
6, 7 anos, ou máis, sí. Co Clare, sí, máis, sí. É moi complicado. Sí. Gracias. Vale. Ben. Vale. Ben, continuamos entón. Para min tamén un placer presentarvos a Pedro García Louzao, que é compañeiro no Instituto da Lingua Galega, que vai presentar unha comunicación en coautoría con Xulio Sousa, que hoxe non pode estar aquí. Pedro é graduado en Lingua e Literatura Galegas pola Universidade de Santiago de Compostela, universidade en que realizou despois o mestrado interuniversitario de Lingüística Aplicada, UNILA. Está a piques de comezar a súa tese de doutoramento acerca da variación morfolóxica e dialectal do pronome persoal átono galego, dirixida por Francisco Dubel. Desde o ano 2023 traballa no Instituto da Lingua Galega na digitalización dos materiais do Atlas Lingüístico Galego para a creación dun Atlas digital, o Alga Digital, é un proxecto que é Xulio Sousa. Así que hoxe vai nos falar deste Alga Digital, o Alga Digital do papel ao píxel. Queiras, e cando poidas. Vale, pois moitas grazas, Maruxa. A ver se atopan... Escoítase? Sí. A ver se atopan a miña presentación. Nada. Vale, para pasar aquí. Para adiante. Con isto. Co penúltimo. Por abaixo. Para ir para atrás? Vai para atrás. Non se pode. O de arriba. Vale. Pois, bueno, como xa me presentou Maruxa, eu chamome Pedro. Antes de nada vou facer referencia a unhas cuestións puramente burocráticas. Este proxecto está financiado inteiramente pola Fundación Barrié e de aí foi quen se encargou da parte de desenvolvemento da páxina web e a parte de selección e preparación dos materiais lingüísticos levámola a cabo eu, Xulio Sousa, en colaboración con estudantes de prácticas, Rebeca Rivas, Noa Sobrino, que son do grau de galego, e Fiana Lamas, que é do Mila. Entón, antes de falar do Alga Digital, hai que falar do Atlas Lingüístico Galego, que é o seu precedente inmediato.
Este proxecto, supoño que xa todos o coñeceredes, ou polo menos a maioría, é un dos proxectos fundacionais do Instituto da Lingua Galega, pioneiro nos estudos de lingüística galega. É un proxecto de dialectoloxía que levaron a cabo dende o ILGA, Francisco Fernández Rey, Manuel González e Rosario Álvarez, que entre os anos 74 e 77 realizaron unha serie de entrevistas en diferentes puntos da xeografía de fala galega, concretamente 167 puntos, non só do que coñecemos como a Galicia administrativa, senón tamén de Asturias, León e Zamora, do occidente de fala galega. Neses puntos pasaron un cuestionario de 2.711 preguntas pues para coñecer léxico, pronuncias de palabras, como era a morfoloxía das distintas falas. En cada caderno recolleron máis de 4.000 respostas que nos últimos anos volcáronse todas nunha base de datos en Access informatizada que conta pues, con 500.000 de ítems que está vinculada cun programa de xestión de información xeográfica coa que se representan directamente nun mapa para despois publicalos en volumes en papel. De momento hai 7 volumes de morfoloxía verbal, morfoloxía non verbal, fonética e 4 de léxico e este ano contan publicar o 8º. Todos estes volumes foron os que se empregaron para facer a versión digital, incluído o 8. Vale, entón, isto fai referencia máis ben a un concepto tradicional de atlas, un gran libro en papel cheo de mapas con símbolos que representan cuestións lingüísticas. Nos últimos anos, no século XXI, bueno, xa dende finais do XX, empeza a falarse de atlas digitais. Fundamentalmente, hai dous grandes tipos. Están os atlas digitais estáticos e os dinámicos. A diferenza principal é que os estáticos, por exemplo, o atlas do catalán, non difiren moito do que é a versión en papel, simplemente é como unha especie de PDF subido a internet. Permite facer buscas, pero as opcións que che ofrece non distan moito, non sendo cuestións máis prácticas de consulta, que se poden consultar nun móvil, do que che ofrece un atlas en papel. Como vedes, bueno, é un exemplo, non sei se se ve moi ben, son como fotocopias, como unha especie de escaneado, non sei moi ben como é o sustantivo. E despois están os atlas digitais dinámicos, como por exemplo o atlas dos Alpes ou da Suíza xermanófona. Estes atlas, ademais de permitir a consulta dos materiais e dos mapas, permiten a interacción con eles. É dicir, o investigador pode adaptar os mapas aos seus intereses, apagando respostas, mudando cores, decidindo que elementos se representan e cales non, en función dos intereses da súa investigación. O Atlas Digital, o Atlas Lingüístico Galego Digital, o Atlas Digital, vai ser un atlas destas características, un atlas digital dinámico. Isto mellorará o acceso, xa non haberá que ir á biblioteca, mover eses tomos de papel que son pesados e difíciles de consultar, facilitará a consulta na medida en que poderemos telo cada un na súa casa, no móvil, no portátil, no bar, na escola, e, como xa dixen, permitirá adaptar as buscas dos investigadores e usuarios aos seus intereses particulares. É unha cousa que non introducín aí e que pensei hoxe pola mañá, é que favorecerá a transferencia do coñecemento fora do que é a comunidade universitaria, de algún xeito. Os materiais que seleccionamos, como xa vos dixen, son os que están publicados nos volumes en papel. Fundamentalmente hai mapas de 3 tipos. Mapas fonéticos, que se escolleron seguindo criterios para que o resultado dera conta do estado sincrónico da lingua e tamén dos procesos diacrónicos que levaron a ese estado,
Mapas de morfoloxía, pois, por exemplo, mapas que dían conta da formación do plural, do paradigma verbal, do paradigma dos pronominal e, sobre todo, mapas léxicos que pois dían conta de diversas cuestións, por exemplo, do grado de castelanización de certos campos semánticos, de léxico que teña que ver con cuestións culturais, por exemplo, nomes das plantas, nomes das estrelas, nomes de oficios, ferramentas. Os materiais, polo tanto, agrupáronse en 3 categorías: fonética, morfosintaxe e léxico, que son as categorías sobre as que se vai poder facer as buscas. Como vedes, é unha distribución un pouco desigual. De fonética só hai 55 mapas, de morfosintaxe hai case 200 e de léxico 600 e pico. Ten que ver co tipo de datos que se recolleron, é dicir, hai moitos máis datos de léxico que dos outros casos. E, en total, contamos que cando a primeira versión da páxina web este feita, haxa un total de 890 mapas consultables. Entón, agora, se todo vai ben, Elisa ou alguén hai que entrar nese hipervínculo. Non sei. E agora das ali arriba onde pon algo online, arriba a esquerda de todo, esquerda. Aí, sí. Vale, e agora podo movelo eu? Ah, vale, pero faltanme cousas. Vale. Bueno, pois isto sería a portada da páxina web. Vai ser unha páxina web de acceso libre. Ainda non está claro se vai facer falta rexistrarse, é dicir, crear un perfil ou non. É unha versión beta, é dicir, non está rematada e aínda hai cousas que non están ben feitas. Bueno, explícovos un pouco. Temos a parte fundamental, que é a ferramenta de busca e consulta da información, e despois temos lapelas de información xeral, as localidades nas que se fixaron as enquisas organizadas por provincia. Vai haber unha parte de información de que é o Atlas, na que haberá unha descripción, e supoño que fotografías, porque fixaron fotos nese proceso de cando fixaron o traballo de campo, unha lapela de axuda onde se informará ao usuario do funcionamento da aplicación, pero vaya, é unha aplicación bastante sinxela e intuitiva. E, por último, unha ferramenta de contacto, onde os usuarios poderán solicitar información que lles interese, novos mapas, informar de erros. Vale, entón, como funciona a ferramenta? Vale, a busca non está aínda a que vai ser definitivamente. A idea é que haxa unha busca simple que permita buscar por categoría gramatical, é dicir, por exemplo, léxico. Aquí introduciríamos. A idea é que xa che aparezan todas as opcións, pero de momento non está feito. Entón, escribimos T e sálennos todos os mapas que conteñan a letra T. E outra busca, que será a busca avanzada, que permitirá buscar no nome do mapa, nas formas que contén o mapa ou nas notas do mapa. Tanto en transcripción, en ortografía convencional, como en transcripción fonética. Entón, por exemplo, activamos o teclado fonético e, por exemplo, podemos buscar algo que conteña lateral palatal. E sálenos todas as opcións que conteñan este fonema. Podemos coller... Isto está preparado, pero... Cella. Xa nos sae unha previsualización do mapa de Cella. A idea é que esta previsualización se corresponda co mapa en papel, en cores e en símbolos. Hai unha diferenza na visualización, a xente que estea feita a traballar co Atlas en papel darase conta cando nun punto hai varias respostas, no Atlas en papel aparecen consecutivas. É dicir, aparecerían os símbolos un pegado ao outro, pero a aplicación non o permite. Entón, non sei se se pode apreciar,
por exemplo, este punto de aquí de arriba, onde saleu A1, Campos e Sálave, ten como a liña que o perfila discontinua. Apréciase. Iso indica que neste punto hai outra resposta por debaixo. É un pouco farragoso buscalos un por un, entón abaixo temos unha opción de amosar só casos de múltiples respostas. Entón, por exemplo, cando clicamos nun dos puntos, ábresenos un cadro onde aparece o código do punto, que non sei se ve moito, C da Coruña 24, o punto 24, aparece o lugar, a parroquia e o concello onde se recolleu, o número de respostas e as respostas. As respostas. Á esquerda, a transcripción ortográfica e á dereita, a transcripción fonética. E se vos fixades, debaixo de cada unha, neste caso só aparece unha vez, aparece o que nós denominamos notas, que é información complementaria que se recolleu neses puntos. Pode ser, como neste caso, que pon é de uso infrecuente e está en desuso, un parecer que o informante indicou, é dicir, sobrecella sería unha forma que se coñecía, pero que o informante percibe como de uso infrecuente. Poden ser datos tamén de, por exemplo, é propio da xente nova, é propio da xente vella, ou datos máis de tipo semántico. Pois hai diferenza de significado entre cella e sobrecella. Sobrecella fai referenza ás cellas dos animais, que non sei se teñen, pero podería ser un exemplo. E isto sería todo en canto a ferramenta de consulta da información. Non sei como vou de tempo. Creo que ben. Pero como xa vos dixen antes, a idea é que non só se poida consultar, senón que tamén se poida interactuar co mapa. Entón, vou desfacer isto. O mapa tanto permite unha visualización en símbolos tradicional como unha visualización en polígonos de Voronoi, que, bueno, clicando aquí xa cambia para un ou para outro. É fácil volver. E aquí hai un simboliño que non sei moi ben o que é, o símbolo de axustes ou o símbolo do que sexa. Sí, filtros. Que abre un modo de edición. Bastante simple tamén. Permite, por exemplo, apagar respostas, por exemplo, se non nos interesa a cexa, apagámola e desaparece. Permítenos tamén cambiar o símbolo e cambiar a cor. Entón, isto permite que dun mapa poidan aparecer 1000 mapas. Se nos interesa un mapa onde se vexa claramente a oposición entre cella e sobrecella, eses compostos diacrónicos cada preposición sobre, teríamos que ir cambiando un por un todos os símbolos ao noso antollo e modificar o mapa. Ca opción de guardar, o mapa novo que nos faríamos quedaría guardado no noso perfil. En teoría vai haber, cada un de nós vai ter un perfil e poderíase descargar, compartir un enlace para publicacións ou o que for. Non sei se credes que faiga un exemplo disto que acabo de dicir ou quedou máis ou menos claro. Estaría ben. Vale, pois habría que ir un por un. Por exemplo, vamos poñer todos os cella, ceja, pois en color maxenta, sobrecella en azul. Bueno, non quero ir. Porque estaba no outro, vale. Bueno, é cuestión de ter unha pouca de paciencia tamén. Este, por exemplo, apagámoslo porque non nos interesa, sobrecella azul, e vamos configurando un novo mapa onde está moito máis claro o que a nós nos interesa representar, que é esa oposición cella sobre cella. E tamén, por último, temos a opción de, por defecto, aparece OpenStreetMaps. Temos tamén outros mapas.
para a visualización. Hai varios estilos, cada un que escolla do que máis goste. E isto sería todo. Non sei se me saltei algo, se houve cousas que non se entenderon, se hai preguntas, estarei encantado de respondelas. E nada, obrigado pola vosa atención. Muchísimas gracias, Pedro, por esta presentación, por darnos a coñecer o Alga Digital. Seguro que hai algunha pregunta por aí. Sí, Javier. Dixeches que o número de mapas é diferente dependendo da dimensión, se estudas a fonética, o léxico, a morfosintaxe. E Sí, todo está baseado nas mesmas entrevistas. sí. Non entendo por que hai un número diferente de mapas. Algo... Porque, por exemplo, se pregunta... Non sei se... que seguramente perdín totalmente. O número de preguntas, non co número de puntos. Claro. Porque as preguntas son claramente sobre o léxico, sobre... Hai preguntas de fonética, preguntas de morfología, preguntas de Claro, léxico. hai preguntas diversas. No, son uns... É un cuestionario. Vale. É que Se volvo á desconocía. presentación... Vale. E despois Ah, categorías no. morfosintácticas, Sí, son cales son as categorías morfosintácticas que se poderán buscar no desplegable cando exista? É unha categoría xeral, morfosintaxe, non se van desplegar. Non podes meter nada, podes buscar todos os mapas de morfosintaxe. É dicir, mapas nos que se vexa a formación do plural, a formación do feminino ou do masculino, os verbos, mapas sobre pronomes ou o artigo, sintaxe, colocación. Non é que se despleguen categorías de morfosintaxe, senón que se desplegan todos os mapas posibles consultables. Sí. Vale. Sí. Ahora que vai ela. Vale. Por exemplo, Quería preguntar si en el desplegable aparecen unas categorías. No, No. non aparecen. Aparecen os nomes dos mapas. Aparece, por exemplo, ves, verbos, van ser todo con nosco, con vosco, non vai aparecer separado por morfoloxía verbal, morfoloxía non verbal, sintaxe, é todo un remexido. Sintaxe hai, o que pasa é que hai, Sí, quero dicir, non hai unhos mapas que che poñan sintaxe. Hai un mapa dunha frase, por exemplo, que é de sintaxe, pero non che especifica o mapa. Explícome. Si, é que de sintaxe, non sei se metimos algún xusto. Por exemplo, eulle non podo. Pois é un mapa onde se xoga, onde se non se xoga nada. Represéntase as dúas posibilidades de colocación do pronome nesta estrutura. Claro. Tens que saber que preguntas son de sintaxe ou que preguntas non. A idea, por exemplo, é que se a ti te interesa o pronome lle, con buscar lle, se accedes a eses mapas. É como unha búsqueda de abaixo, non tanto de arriba. Creo que había por aí. Sí. Vigo, quería comezar polos parabéns. O Atlas Lingüístico de Galicia é unha obra monumental e a verdade é que é un placer ver como se lle dá vida nova, non, a isto e como se achega a novos modos de coñecer e de buscar, non? A miña curiosidade ten que ver con algo que me pareceu que ten que ver ca diacronía, co nome diacronía. E é que se as persoas que xuntamos datos, un dos retos máis difíciles que temos é enfrentarnos a como envellecen eses datos, non, como seguen vivos, non? Entón, quería saber, por exemplo, en que medida
permite esta presentación do Atlas a chegarnos a por exemplo, a estudo de procesos de desfonoloxización. Sería posible? Por exemplo, de perda do seseo nunha comarca. Estou acordándome dunha cousa que me pasou hai poucos anos e é que un estudante de doutoramento puxo cara asombrada cando eu lle falei do seseo do Val Miñor e días despois veume dicir que a xente maior, eso era unha cousa da xente maior de 50 anos. Entón, bueno, pois podíamos aprender algo deste tipo de cousas. Nada máis, moitas grazas. Creo que non sei moi ben que teño que responder. O sea, claro, non hai datos A ver. novos. A ver, eu que quería, isto podería que facelo entre comparación entre varios mapas. Por exemplo, Xulio Sousa tamén ten traballos con, como se chamaba? No, pero o que fixo Con David. con David Rodríguez. David Rodríguez Lorenzo. Que fixeron unha tese de doutoramento sobre comparación. El comparaba o Alpi, os datos do Alpi, os datos do Alga, os datos do Alpi, que algunha parte eran do 36, non? Eran da época do 36, outra parte eran do 50 e pico, me parece, non? Despois, os mapas do Alga, do 75, digamos, e el fixo unha enquisa máis pequena, non tanto en número de preguntas como en número de puntos, para comprobar no 2000, alrededor do 2010, non? Para comprobar un pouco o estado, non? Entonces facía eses tres estratos, pero necesitas ter tres mostras para poder comparar a evolución no tempo, porque claro, o mapa os datos son nese tipo, son estáticos no tempo, son Os datos seguen claro. sendo... Claro. O que sí, é unha base de comparación que se tes outros datos novos, sí podes ir contra eles. Cando falei de diacronía referíame do latín ao galego. O sea, quero dicir, non me refería a do galego do 70 ao galego do 2020. No, a idea é, non sei se en algún futuro se introduzan datos doutras enquisas. Doutras enquisas. O problema de introducir datos doutras enquisas é que terían que ser nos mesmos puntos a un informante parecido para que foran comparables cos datos do Atlas. Sería fantástico, pero de momento, nunha primeira versión, só van os datos deste proxecto. E aínda quedan datos recollidos no 70 que non están publicados. Entón, bueno, iso. Para quen teña interese, a tese de David Rodríguez Lorenzo pódese consultar, está accesible online. Algunha outra pregunta? Por ali. Artur. Rápidamente, yo la verdad que realmente impresionado por todo el trabajo que se está haciendo por parte del grupo de investigación en Galicia y bueno, por enlazar con lo que comentaba al principio de la jornada, ¿no? Me sumo a la satisfacción de ver que un material que estaba estático, que era rígido en su utilización y en su explotación, cobra nueva vida y que además permite esa interoperabilidad, ¿no? Pero yo animo a que vayáis un poquito más allá de lo que ya se ha hecho, porque se ha hecho un trabajo muy importante de llevar lo que había en el papel a un formato que permite montar este tipo de aplicaciones, pero que se puede hacer aún más interoperable. Ahí hay algunas cuestiones de, me gustaría que el mapa fuera así, o me gustaría, si hubiera una forma de acceder a esos datos, para que incluso la gente pensara en nuevas formas de representar esa información con otras herramientas, porque ese trabajo ya está hecho. Son esas migas de pan de las que hemos hablado, ¿no? O incluso la aplicación tuviera una interfaz, una API, ¿no? Una forma de consultar directamente con más flexibilidad para que yo también pueda montar otro tipo de aplicaciones o incluso enlazarlo con otras fuentes de datos. Porque no puedo superponer dos mapas, uno que sea de, no sé, de comunidades históricas del gallego o de información educativa con respecto al uso del gallego, porque no puedo permitir esa conexión que me permita relacionar esto y potenciar aún más el trabajo que ya había hecho, que puede ser muy útil para otra gente, ¿no? Yo creo que siempre es interesante que pensemos en que puede haber distintos niveles de interoperabilidad, ¿no? Y no solamente una aplicación final que ya ofrece un acceso a esos datos, pero pensando como en un usuario final con unas necesidades muy específicas que a lo mejor son mucho más diversas para el investigador, ¿no?
Eso por un lado. Y luego otra pregunta que quería comentar aquí, un poco para reflexionar, el tema de la sostenibilidad de todo este tipo de herramientas. Cuando acaba el proyecto y acaba la financiación, si hay que hacer un cambio, ¿qué ocurre con este tipo de herramientas? Si hay que hacer ahora, por ejemplo, una actualización de WordPress porque hay un aviso de una brecha de seguridad que no ha pasado y no ha pasado con grupos de investigación en la Universidad de Jaén. Oye, mira, que no han dicho que tenemos que actualizar WordPress, esto no lo hizo una empresa y ahora necesitamos que alguien nos actualice a una versión más moderna. ¿Podéis hacerlo vosotros? Digo, bueno, ¿y dónde está la información? Ah, pues está en un servidor que montó la empresa en algún sitio y nadie tiene acceso. Y todos los investigadores metieron sus datos en aquella máquina y todo el trabajo está ahí, pero nadie sabe cómo acceder a eso. Entonces, me refiero en que si estas cuestiones de sostenibilidad se piensan porque realmente hay muchísimo trabajo detrás. Si somos capaces de identificar esos distintos niveles de generación de información y nos aseguramos su preservación, bueno, pues al menos no corremos el riesgo de perder ese enorme esfuerzo que ya se ha realizado, ¿no? Era solamente, bueno, pues por comentarlo, ¿no? Porque hemos visto ahí varias aplicaciones finales, entre comillas, ¿no? Entonces yo me pregunto hasta qué nivel o hasta qué punto hemos también previsto esa sostenibilidad de las soluciones y de los datos que se han generado, ¿no? Nada máis. Pois, grazas polo consello primeiro, será un consello que o entendín así. En canto a isto último, a verdade é que tes razón. A parte informática está externalizada, non a fixamos nós, entón tampouco che podo dar unha resposta, porque tampouco sou informático, pero, bueno, é unha cousa que aquí habería que, polo menos, darlle unha volta. Digo, porque yo participé en el convenio que llevó a cabo este proyecto. Digo que llevó a cabo que cuando se hizo el diseño del proyecto, ¿no? Y bueno, la fundación en principio se compromete a mantenerlo y a garantizarnos el acceso y para poder hacer reformas, etcétera. Y bueno, es una fundación con la que venimos colaborando con el instituto desde los años 70 y entonces en principio, digamos, la idea es que la colaboración se va a mantener entre el Instituto de Lengua Galega y esa fundación para mantener activo y actualizado es decir, hay un compromiso de mantenimiento, claro, si les pasa algo, desaparece la fundación o lo que sea, pero en principio también está previsto que los datos y las bases de datos son nuestras y podemos recuperarlas en cualquier caso, que no se van a quedar cerradas y perdidas en un servidor de una fundación que puede desaparecer, desconectarse y se ha perdido todo. Es decir, nosotros tenemos la propiedad y tenemos copia de esos datos y de estos recursos para en el futuro está previsto que si sucede cualquier cosa nosotros podemos, en la Universidad de Santiago, ¿no? Es decir, dispone de todo el material, de todos los recursos para poder, digamos, publicarlos y hacer cosas con ellos en el futuro. Es decir, que esa continuidad en principio está prevista. Ese mantenimiento y sostenibilidad en el tiempo está previsto hasta donde se puede prever. En cuanto a lo anterior, sí es cierto, es muy limitado porque estamos, digamos, esta es la fase 1 y estamos con un financiación limitada y sí, esta es la primera parte. La segunda parte sería ampliar a más mapas, más fenómenos, etcétera. Y después otra versión 2.0 o lo que sea, sería ya ser más abierta en el sentido de que una persona pudiese entrar directamente a hacer buscas sobre una palabra que está en la base de datos y generar sus propios mapas. Es decir, no solo partir de mapas cerrados, porque en principio estos son mapas no cerrados del todo, pero sí hay un catálogo de mapas cerrado. Es decir, no podemos crear mapas nuevos. Pero la idea futura sería que una persona pueda crear sus propios mapas a partir de la información que está en la base de datos. Es decir, que puedes buscar con palabras o puedes mezclar información de varios mapas, etcétera, etcétera, ¿no? Y con lo que daría muchas más posibilidades, pero como era una complejidad bastante mayor para en esta primera fase, en principio, vamos a empezar, esta es la fase 1, digamos, ¿no? Pero bueno, evidentemente, pues sí, sería muy interesante poder hacer todo eso. Bueno, y disculpas porque estoy... Vale. Pois, ímolo deixar aquí, que imos con un poquinho de atraso.
Oh. Ben, finalmente imos rematar esta terceira sesión de comunicacións con Leticia Eirín, da Universidade da Coruña. Leticia licenciouse en Filoloxía Galega nesta Universidade da Coruña e doutorouse tamén na Universidade da Coruña no ano 2012. O seu traballo de investigación está centrado na literatura medieval galego-portuguesa e na actualidade é profesora da área de Filoloxías Galega e Portuguesa da Universidade da Coruña e fai parte do proxecto Universo Cantigas, que ten como obxectivo realizar a edición crítica digital da lírica profana galego-portuguesa. E precisamente de Universo Cantigas é do que nos vai falar agora, o ciclo de Universo Cantigas, Filoloxía e Humanidades Digitais. Moitas grazas, Leticia, por aceptar o convite e cando queiras. Moi ben, moitas grazas, moi boa tarde. Quero, en primeiro lugar, desde logo agradecer ao Instituto da Lingua Galega e concretamente a Víctor Míguez Rego e a Elisa Fernández Rey como comité organizador desta segunda xeira o convite para presentar aquí o proxecto Universo Cantigas. Ben, pois Universo Cantigas, edición crítica da poesía medieval galego-portuguesa, é un proxecto aínda en andamento, sempre dicimos que é un work in progress, que ten como obxectivo completar a edición crítica do conxunto de textos que integran a poesía profana galego-portuguesa. É un proxecto interuniversitario en que, para alén de eu propia, compre destacar ante todo a dirección de Manuel Ferreiro, tamén da Universidade da Coruña, así como Mariña Arbor, desta universidade, da Universidade de Santiago de Compostela, ou Bieito Arias Freixedo, da Universidade de Vigo. O sea que no equipo editorial do proxecto participan investigadores e investigadoras das tres universidades galegas. Na actualidade estamos a traballar coas cantigas de Escarnio e Maldicer, como comentarei despois, e nesta parte do proxecto tamén participan colaboradores como Miguel García Fernández, que nos acompaña aquí, desde esa parte histórica que é tan relevante para este xénero, non? Todo o desenvolvemento do proxecto foi realizado exclusivamente coas axudas do Ministerio obtidas en concorrencia competitiva e sen outro tipo de axuda institucional. Mais antes de proceder á súa descripción, o relato de como se está a construir Universo Cantigas, compre ir por orde, cara atrás, cara ao inicio, e falarmos, aínda que sumariamente, dos antecedentes do que foi o glosario crítico da poesía medieval profana galego-portuguesa, que se denominou Proxecto Glosa, e no ano 2010 comezaba o desenvolvemento deste proxecto que se dividiu en dúas partes. Unha primeira dedicada ás cantigas de amor e de amigo que se desenvolveu entre os anos 2010 e 2012 e a segunda dedicada ás cantigas de Escarnio e Maldicer entre os anos 2013 e 2015. Neste caso, unha vez revisados os manuscritos e analizados e solucionados na medida do posible todos os pasos conflitivos detectados na lectura crítica dos textos, que ademais tamén foron confrontados coas edicións máis fiables, foi elaborado o glosario. Un repertorio lexical, dicionarizado, contextualizado e exhaustivo das máis de 1.600 cantigas que constitúen a lírica profana galego-portuguesa. O resultado foi unha base de datos que, ademais, estaba dotada dunha ferramenta interna autosuficiente, unha plataforma pública, accesível a toda a comunidade investigadora, desde logo a todas aquelas persoas interesadas nas cantigas. O glosario tivo unha ampla repercusión na comunidade investigadora e obtivo, ademais, o Premio Concepción Arenal de Humanidades xa no ano 2014. Seguindo así co proceso cronolóxico, a existencia do glosario da poesía profana galego-portuguesa, realizada, como xa foi dito, sobre un corpus de textos revisados e actualizados, de algunha maneira levounos ou trouxo consigo cara a unha nova fase de traballo,
o que é o conxunto de Universo Cantigas, que ten como finalidade a preparación da edición crítica das máis de 1.600 cantigas transmitidas polos cancioneiros profanos. O proxecto inicial, que é o propio glosario, pasou tamén a estar integrado na aplicación web de Universo Cantigas, como explicarei despois. Mais a complexidade de extensión desta empresa fixo que o corpus tivese que ser delimitado en diversas fases, coincidentes basicamente coas 3 seccións do cancioneiro galego-portugués, cantigas de amor, cantigas de amigo e cantigas de escarnio e maldicer. O traballo foi iniciado no ano 2016 e prevemos a súa finalización en 2026, esperemos. Nese momento estaría completada a terceira fase. Como se pode ver aí, a edición das cantigas de amor desenvolveuse entre os anos 2016 e 2018, as cantigas de amigo entre 2019 e 2022 e as cantigas de escarnio e maldicer, que estamos a traballar nestes momentos, entre os anos 2023 e 2026. A numeración seguida para nós, por nós para as cantigas, é establecida por Yamahider no ano 1975, que escollemos pola súa economía e practicidade. Ben, o proxecto Universo Cantigas, que está dispoñível no enderezo universocantigas.gal, o que despois iremos, foi feito público o día 17 de maio, Día das Letras Galegas do ano 2018, cara ao final desa primeira fase de edición das cantigas de amor. En ese momento dispoñibilizáronse as primeiras 100 cantigas. Na actualidade xa poden ser consultados un total de 1.343 textos, ou seja, as cantigas de amor e as de amigo completas e o inicio das de escarnio. Universo Cantigas concíbese, por tanto, como unha empresa global que en fases sucesivas está por a disposición do público a edición crítica da poesía dos trovadores galego-portugueses con todas as posibilidades que ofrece o traballo na rede, como son a constante actualización, a ausencia de límites de espazo, a posibilidade de estar a incluir novos materiais ou, entre outros, a ligazón a elementos perieditoriais que poden ter moita relevancia para a interpretación dos textos. Nesta liña, por exemplo, estamos a iniciar o proceso a través do cal se están a disponibilizar as imaxes dos manuscritos e irán aparecendo outras funcionalidades novas. Intentarei expor a seguir a concepción, as bases metodolóxicas e as liñas de traballo do Universo Cantigas, mais antes quero indicar que se trata dunha aplicación web, pois así se presenta, mas tamén é desde logo unha base de datos, xa que esta última é o compoñente que sustenta o proxecto como tal. A base de datos ofrece soporte para o almacenamento estruturado e consulta de toda a información, aínda que a súa parte visível sexa a aplicación web a que se accede a través de internet, que fai uso, como é obvio, desta base ou banco de datos. O feito de que a base de datos teña sido deseñada e implementada totalmente a medida e cun nivel de granularidade tan alto fai que ofreza unhas capacidades prácticamente ilimitadas para explotar a información. Ben, así pois, como indiquei xa, desde o ano 2016 estamos a desenvolver a edición crítica digital do conxunto das cantigas profanas galego-portuguesas coa aplicación a todo o corpus duns sólidos principios metodolóxicos de base neolacmaniana. Tal e como se ten explicado noutras ocasións, os principios metodolóxicos que se empregan para a fixación do texto crítico das cantigas son os asentados pola tradición, basicamente os referidos á edición de pezas transmitidas por un único testemunho e para aqueles que conten con tradición plúrima a edición reconstructiva. Procuramos así a aplicación constante dos mesmos principios a todo o corpus, de maneira que isto permita solventar os problemas textuais que aínda persisten na nosa poesía profana. Por súa parte, para a disposición textual, en Universo Cantigas empréganse os criterios de edición que desde o ano 2006 funcionan como norma consensuada polos principais investigadores e investigadoras galegas no ámbito da poesía medieval.
acordo que posúe, e cito, a vocación e a potencialidade de extensión da proposta aos editores portugueses, brasileiros, italianos, etc. E que incide precisamente naqueles aspectos en que existía unha maior variación nas edicións críticas convencionais, coadxuvando así a consecución dun equilibrio e regularización necesarios para a realización dun labor crítico que contribúa precisamente a restablecer o legado trovadoresco galego-portugués. O tempo, a edición digital que se está a realizar é unha edición integradora dos estudos previos e actualizada na medida do posível, de maneira que pretende supoñer un avance real na fixación e estudo das cantigas. Ben, a base de datos e a correspondente plataforma web organízase por volta do glosario como núcleo inicial e o texto das cantigas está conectado e interrelacionado co propio glosario de modo especular, de maneira que se pode realizar unha consulta simultánea glosario corpus e corpus glosario, como mostrarei agora. En definitiva, para a construción e deseño do universo cantigas procurouse un funcionamento fácil, intuitivo, cunha estrutura simple e unha presenza visual que pretendemos limpa e clara para facilitar a consulta dos textos, dos glosarios e dos demais materiais complementarios. E agora precisaría pasar a página web. Non o sei, universocantigas.gal. Vale. Desde aquí, podo manexar, non? Sí. Agora, perfecto. A ver se me deixa que o rato vai un pouco regular. Vale. Moi ben. Pois temos aquí a páxina de inicio do Universo Cantigas, en que para alén da descripción básica do obxectivo do proxecto aparece o modo de citación en conxunto, para a edición de cantigas ou para citar o glosario, non? E por outra parte vemos como na cabeceira superior á dereita do logotipo aparecen as diversas posibilidades para a edición de lingua. Neste momento, os nomes das seccións e as páxinas fixas poden ser consultadas en galego, portugués, inglés, español, italiano, francés e catalán, que foi recentemente implementado no mes de decembro, penso. Tamén nesta parte dereita da páxina principal achamos o buscador, que inclúe un teclado aquí que permite introducir algúns caracteres especiais, moitos deles non presentes nos teclados dos nosos computadores. Este buscador permite xa procuras moi diversas en todo o universo cantigas e tamén temos o buscador avanzado, que está aquí, que permite procurar por termos e por cantigas e que ofrece uns resultados moi depurados. Este buscador permite procurar por voces, cantigas e tamén, por exemplo, nas transcripcións paleográficas. Aínda na páxina principal, e índomos cara á dereita, da dereita cara á esquerda e para alén do contacto que permite que calquera persoa interesada poida establecer contacto co investigador principal do proxecto, temos as novas, con posibilidade de suscripción para as noticias relacionadas con Universo Cantigas, simplemente introducindo o correo electrónico. Aparecen tamén as ligazóns, que inclúe a referencia e conexión ás principais páxinas e bancos de datos relacionados cos obxectivos de Universo Cantigas. Mas poñendo xa un foco nos elementos nucleares e fundamentais de Universo Cantigas, temos de ir ás outras 4 seccións que aparecen de esquerda a dereita, que son proxecto, manuscritos, cantigas e glosario. A comezar polo proxecto, nela aparecen os elementos informativos,
un primeiro limiar, unha presentación realizada por Per Larson, que é un coñecido lexicógrafo e membro do Consello Asesor do proxecto, a descripción do propio proxecto, un apartado que inclúe unha breve introdución xeral sobre a lírica profana galego-portuguesa, que é de interese sobre todo para persoas usuarias non especialistas, así como, por exemplo, para o alumnado. Aparece tamén a metodoloxía seguida, que xa comentei previamente, os criterios de transcripción e os criterios de edición, que aparecen aí. Aparece tamén toda a bibliografía citada na edición crítica digital das cantigas e nos documentos complementarios. É unha breve guía de uso que pode ser útil para aquelas persoas que se achegan por primeira vez á aplicación web, se ben é certo que se trata o seu manexo é bastante fácil e doado, non? Moi ben, desde a aplicación Manuscritos accedemos ás transcripcións paleográficas dos testemuños que transmitiron a nosa poesía profana coas súas correspondentes notas a rodapé. Podemos ver aquí un pequeno exemplo da transcripción paleográfica. As procuras tamén fan procuras neste apartado, que é algo bastante interesante desde o punto de vista da investigación, non? A respecto da transcripción paleográfica, compre indicar que na liña dos presupostos establecidos a este respecto por Pedro Sánchez Prieto Borja, optamos por unha transcripción que procura respectar a grafía orixinal dos manuscritos. Non procuramos suplir a falta de reproduccións de calidade dos códices, como podía acontecer até hai uns anos, senón de identificar os grafemas do texto. Isto implica que non son representadas as realizacións halográficas, que non se corresponden con realizacións no plano fónico, a vez que prescindimos de trazos que, aínda sendo característicos dos diferentes códices, non se sitúan no nivel grafemático, tales como a prolongación de algunhas letras, os elementos empregados polo copista para completar a caixa de escritura. En definitiva, non pretendemos realizar un estudo gráfico dos relatores como tampouco das variacións que existen entre un e outro copista. Pasamos á sección de cantigas, que xunto co glosario constitúen os piares de Universo Cantigas. Temos en primeiro lugar o texto crítico das cantigas, cada unha delas vai acompañada, vou entrar nunha en concreto, nunha das últimas, para poder ver os exemplos. Por exemplo, nesta cantiga de Esteban da Guarda, vemos que aparece o incipit, os datos iniciais de numeración de Deg e de Tabani. Aparece a transcripción paleográfica aquí, que podemos poñer en paralelo o propio texto crítico. Aparece tamén unha xanela de paráfrases que facilita, isto foi implementado recentemente, facilita poder seguir o sentido do texto para aquelas persoas non especialistas ou que simplemente queren seguilo de maneira máis fácil, non? Temos o propio texto crítico, seguido das referencias ás fontes manuscritas. Neste caso, podemos xa acceder á imaxe do cancioneiro da Biblioteca Nacional e estamos implementando as imaxes dos outros cancioneiros. Temos tamén as fontes editoriais, en que distinguimos 3 categorías: edicións críticas, outras edicións e antoloxías. E a seguir veñen as variantes manuscritas significativas, as variantes editoriais, a paráfrase do texto, que tamén está aquí, por iso decidimos colocalo tamén nunha xanela emerxente que se poida poñer en paralelo o texto, as cuestións métricas en relación ao repertorio métrico de Tabani
E, por último, as notas filolóxicas ao texto que inclúen basicamente explicacións de tipo textual e lingüístico. Non? E nas notas, como podemos percibir, aparecen tamén ligazóns a outras cantigas ás que podemos acceder directamente desde aquí, nesa continua interligazón que é o que permite este tipo de plataformas. Non? Moi ben, desde este apartado podemos acceder tamén á tabela das cantigas, que tamén permite ir directamente aos textos, esta é a listaxe completa das cantigas, e hai tamén un índice de autores e un índice de cantigas por primeiros versos, como é habitual no ámbito medieval. Non? No que di respecto ao glosario, podemos acceder desde aquí. Isto foi a xénese de Universo Cantigas, como xa comentei previamente, tiña entidade propia e pasou a estar integrado aquí, non? E, por exemplo, imos ir a un vocábulo concreto. Non sei se está ben grafado. Sí, que non o estou vendo ben. Aquí está. Accedemos a un vocábulo concreto que xograría e, neste caso, pois podemos acceder, aquí aparecen todas as ocorrencias que aparecen na nosa lírica trovadoresca e desde aquí podemos acceder á cantiga que estivemos previamente. Se clicamos aquí, aparece este globo que nos leva directamente ao glosario. Por iso sempre falamos desa relación especular cantiga-glosario, glosario-cantiga. Non? Ben, dicíamos ao comezo desta exposición que o Universo Cantigas está por a disposición do público a edición crítica da poesía dos trovadores galego-portugueses con todas as posibilidades que ofrece o traballo na rede, como a inclusión de novos materiais, a constante actualización, e deste xeito, calquera enmenda que sexa realizada no texto crítico, porque non podemos esquecer que unha edición crítica non é máis do que unha hipótese de traballo, esas enmendas realizadas no texto crítico pasan tamén ao glosario nesa relación dialéctica que acabamos de mostrar. Non? E isto, a actualización, pois pode ser realizada de xeito rápido e sinxelo grazas á ferramenta de administración, que nos podo pasar o texto, xa non che dou máis a lata. Moi ben. Xa movo eu. Aquí temos unha captura de pantalla do que é a ferramenta de administración, un par de exemplos, e desde aquí pois, podemos modificar sen necesidade do apoio dos informáticos calquera cuestión. Vale? Temos un par de exemplos. Non? Moi ben. En definitiva, o Universo Cantigas responde aos principios de progresividade, ampliabilidade, mutabilidade e suficiencia. É un proxecto no ámbito das humanidades digitais realizado desde a Galiza por galegos e galegas que pretende colocar o dispor de especialistas e de todas as persoas interesadas o patrimonio común galego-portugués. Unha edición crítica da poesía profana galego-portuguesa seguindo os principios metodolóxicos e de edición rigorosos. E aínda que isto vai alén das humanidades digitais que nos reúnen hoxe aquí, non podo evitar facer referencia a unha novidade do proxecto que é a recente aparición en papel do primeiro volume da serie Universo Cantigas, que recolle a edición das 704 cantigas de amor galego-portuguesas transmitidas polos cancioneiros medievais. O texto crítico de cada cantiga, neste caso, vai acompañado dunha paráfrase en galego actual e, para alén da indicación das fontes manuscritas e das edicións anteriores existentes, aparece un código QR que liga cada poema a edición completa na web, en universocantigas.gal. E isto todo, moitas grazas. Moitísimas grazas, Leticia. Parabéns por ese Universo Cantigas e pola publicación. Seguro que hai algunha pregunta, comentario.
Non? Aí, Montserrat. Bueno, parabéns por todo o traballo arduo. Gracias. Quería preguntar se a parte musical tedes tamén de determinadas cantigas as partes grabadas ou pensades facelo, incluílo? A ver, como fun comentando, non, o bo desta plataforma é que nos permite ir implementando novas cuestións e desde logo a parte musical do que conservamos, non? Pois sería desexable, sería unha delas, non? Desde logo. É moi interesante, hai moitos estudos xa realizados, diversas grabacións e probablemente no futuro, por iso dicimos sempre que un traballo en andamento, non? No que imos introducindo novas cuestións, pois tamén nos gustaría poder introducir a vertente musical. Algunha outra pregunta? Non? Pois entón deixame aquí. Moitas grazas, Leticia. A vos. Continuamos ca sesión de pósters que ten lugar no último piso, no D, que vai acompañado dun café, vale? Ata 6. Despois volvemos para a conferencia de peche.